Lugo prepárase para recibir un ano máis a centos de miles de persoas durante as súas festas patronais do 4 ao 12 de outubro, declaradas de interese turístico galego e interese turístico nacional. San Froilán é un pretexto para que unhas festas nas que Lugo sempre cidade aberta, se cabe, pois en estas datas moitísimo máis aberta que nunca. Estivemos na presentación do San Froilán 2018, a que tamén asistiron algúns dos seus protagonistas e do equipo que fixo posible unha programación con preto de 300 actividades. Temos tradición, temos historia, temos cultura, se conxuga tamén con modernidade, con vanguardismo, porque tamén definen esta cita todas estas calificativos. Apartado moi destacado o dedicado aos concertos ca presenza de relevantes figuras internacionais. Como pode ser Marquís Ramone, que xa se había anunciado por parte da concelleira, Mael Sanco, que aínda o daba hoxe a conocer pois en esta última comisión que realizábamos esta mañá, que é Fangore Yocarlia, e Pussy Riot, que son outros dos grupos que nos acompañarán de carácter internacional. Pero moi importantes tamén as actuacións de grupos e cantantes de ámbito nacional e galego, como Hombres G, Rosalén ou Herdeiros da Cruz, e a presenza luguesa. Nos sentimos orgullosos de que participen este ano moitísima máis xente de Lugo. Hai máis de 25 grupos de Lugo e, ademais dos 25 grupos, pois tamén está a música tradicional e está, bueno, pois o resto de todas as actuacións que hai polas rúas e que estarán presentes, ademais, en todos os barrios da cidade. A Deputación apoia as patronais de Lugo con diversas actividades, entre as que destaca Arte San Froilán, todo un clásico das grandes festas do outono galego. E facémolo con esa vontade de que o San Froilán siga sendo punto de encontro dos de aquí, dos de acolá, dos que nos coñecemos no tránsito da nosa vida e que temos unha boa ocasión de sentarnos diante dun plato de polvo ou de xuntarnos a ver unha das maravillosas actuacións que vai haber no San Froilán. Haberá novidades, como as do Día do Patrón. Por que aquí non podemos facer un piro musical aquí na plaza en honor a San Froilán? Bueno, pois o vamos a ter ás 11 da noite, vamos a ter pirotecnia con música e un videomapping e o que haberá pola tarde, previamente, recuperar tamén as tradicións. Vamos a conxugar a nosa tradición, a nosa historia, a nosa cultura co moderno. A programación completa está na páxina web do Concello.